O Concello de Baños de Molgas presenta un programa de dinamización turística co que pretende dar visualización a súas riquezas, poñendo en valor todo o seu patrimonio e conseguindo a colaboración entre sectores para que o turismo se convirta nun motor da zona. Porque temos un potencial que debemos difundir e, lógicamente, tamén valorizarlo, melloralo e protexelo. Porque Baños de Molgas coñecesenos polo termalismo, co balneario, pero tamén por milagros, por unha xoia da arquitectura prerrománica como Santa Eufemia de Ambía, por numerosos xacementos arqueolóxicos, debemos ser o segundo concello de Ourense con maior número de petroglifos catalogados, porque por a nosa terra discurre o río Arnoia, deixando innumerables zonas de indudable valor paisaxístico e recreativo, e tamén, por sorte, contamos cunha infraestructura de gran calado do punto de vista turístico que é a Estación Museo Moncho Borrajo. Unha das primeiras medidas que se tomaron foi a posta en marcha dunha páxina web. Como agora traballa a Axencia Turismo de Galicia, intentamos que a web pues, cumpira todos os requisitos en cuanto a calidad, accesibilidade, idiomas, e que de alguna maneira toda a información que lle pudese interesar a un visitante ou a un turista da zona de Ourense, pois accedendo a esta web de Turismo de Baños de Molgas pudese, digamos, encontrar toda esa información concentrada. Coa colaboración do INORDE apóstase polo termalismo deportivo. Temos claro o tema. O ano pasado comenzamos no 16 en marzo, a final de marzo, e fixéronse 11 eventos deportivos máis 2 campamentos, e supuxo un total de 6.000, casi 7.000 personas que asistiron entre deportistas e demais. É unha cifra que está no creo que superará moito. Que nos falta? Pois complementar a estación. É aí onde entra en xogo a Fundación Ado Moure, coa posta en marcha dun circuito BTT. 17, hemos presentado un proxecto para hacer un circuito permanente a los alrededores de la estación de montaña, un circuito tamén permanente de fin de semana en el Parque Ansuíña, que el cual nos va a reportar que podamos tener gente de toda Galicia, evidentemente de toda España, incluso pues, bueno, gente de Portugal o de todo el mundo que pueda venir a participar o a entrenar en nuestras pruebas. Y después, ¿por qué? Porque tiene el balneario, tiene la infraestructura de la estación con el albergue y demás. O sea que conjugamos un poco todo lo que ahora mismo está, entre comillas, en boga en España, del deporte, el deporte para todos, ¿no?